Boa tarde. Bueno, chegou o momento de falar de Europa, tratar de respostar a esa pregunta que encabeza esta mesa redonda, onde vai Europa, cara onde vai a Unión Europea, e para falar de todo iso, pois temos aquí a Virginia López Calvo, que é a representante do movimento Diem 25. Despois tamén temos, por suposto, a Lidia Senra, que é a nosa eurodeputada no Parlamento Galego, como ben sabedes. Quero agradecerlle que fai pouco convidounos a unha serie de concelleiros a visitar ali o Parlamento e as institucións europeas, unha viaxe moi fructífera, sobre todo para os que procedemos de concellos pequenos e que non temos normalmente ocasión para visitar as institucións europeas. Comenzará falando Virginia, pois digamos que cunha perspectiva máis xeral para falar pois precisamente da evolución da Unión Europea e que perspectivas de futuro pois se poden vislumbrar para o proxecto europeo, e despois pois falará Lidia xa pois analizando tamén as políticas da Unión Europea, o seu papel no Parlamento e, bueno, incidindo naquelas cuestións de máis interese para Galiza e que, bueno, que esperemos pois que siga defendendo tan ben como ven facendo nos últimos anos. Nada máis, esa vos deixo agora con Virginia. Bueno, pues antes de empezar, gracias por habernos invitado, gracias por hacernos hueco en la agenda. Me consta por las conversaciones que he tenido en este fin de semana que casi todos y casi todas conocéis a Yanis Varoufakis, pero creo que no todo el mundo conoce a Diem también, y es por eso que quiero empezar, antes de abordar la pregunta que nos ocupa, con una breve introducción sobre qué es Diem, porque entiendo que el acrónimo que nos nombra no es el más sexy de la historia. Diem es un acrónimo en inglés es Democracy in Europe Movement, en español es Movimiento por la Democracia en Europa. Y básicamente he procurado resumir ahí quiénes somos. Somos un movimiento progresista, transfronterizo y paneuropeo. El motivo por el que Yanis Varoufakis fundó este movimiento hace 2 años, o ya más de 2 años, en 2016, es porque hay muchas personas en este continente que compartimos una preocupación. Son varias las preocupaciones. Una de ellas es la prevalencia de la ideología neoliberal. También nos preocupa el sistema de gobierno de la Unión Europea, el intergubernamentalismo. Recientemente también nos preocupa el auge de las extremas derechas, de las cuales probablemente hablará también Lidia, pero yo seguramente sí. Y nos da miedo, nos preocupa un retorno a los años 30. Ya se ha hablado antes de que no podemos reproducir la historia, no podemos volver al pasado, pero sí que podemos reproducir la historia. Nos da miedo hacer una vuelta a ese pasado. Y por eso nos hemos juntado en un movimiento que llamamos Diem. Somos 70.000 personas, más de 70.000 personas en este momento, y yo quería brevemente introduciros a las personas que en este momento componemos la coordinadora estatal. Esas 70.000 personas están distribuidas por toda Europa, pero se organizan en agrupaciones locales y luego además cada país tiene su propia coordinadora estatal. La nuestra, la del Estado español, es bastante reciente, tiene un par de meses y os voy a mostrar las fotos de los que estamos en la coordinadora. Somos 11 personas, Estebo es una de ellas, ha venido conmigo también. Las fotos no son tanto para que veáis lo guapos que somos, sino para que veáis que estamos distribuidos por todo el territorio. Tenemos de hecho 3 gallegos, 3 de 11, pero también hay gente en Cataluña, en Castilla, en Andalucía, en Canarias. Entonces somos estas 11 personas las que estamos ahora mismo intentando trabajar para fortalecer el movimiento aquí en España. El movimiento ya existía, pero considerábamos que necesitaba una coordinadora que pudiera ayudarlo a establecerse y a ampliarse. Como veis, hay más puntitos. Estos puntitos que veis en el mapa son agrupaciones locales. No es necesariamente una representación precisa de este momento, pero más o menos lo es. Como veis, en España hay una concentración menor y para eso hemos venido a la coordinadora estatal, para mejorar esa situación.
Bueno, esto brevemente es lo que quería decir sobre Diem. Voy a ampliar luego cuáles son nuestras propuestas, pero de momento lo dejo aquí porque quiero empezar a abordar la pregunta para la que hemos venido, ¿no? ¿Hacia dónde va Europa? Evidentemente, para empezar a pensar hacia dónde va Europa, hay que pensar dónde está Europa, dónde estamos ahora mismo. Ya se ha mencionado varias veces las extremas derechas, el ultraconservadurismo, el avance de la intolerancia, de la insolidaridad. Pero yo he querido traer esta reflexión en forma de mapa, porque me parece que lo visual siempre nos facilita entender mejor a qué nos estamos enfrentando. Este es el mapa. En azul veis los países donde la extrema derecha ha conseguido con éxito penetrar los órganos de gobierno, las instituciones, los parlamentos. Cuanto más oscuro veis el azul, más han conseguido penetrarlo. La extrema derecha ahora mismo gobierna en Italia, en Austria, en Polonia y en Hungría. Están firmemente arraigados en la oposición en Francia y en Reino Unido. También en Alemania, donde ya superan en intención de voto a los socialistas. Los vemos también en Grecia, en Finlandia, en Dinamarca y, por supuesto, en Chequia y Eslovaquia, que no son países que tengamos muy en mente en nuestro imaginario aquí, pero allí también están muy arraigados. Miras el mapa y da susto, pero por un momento sientes una sensación de alivio porque dices, bueno, el Estado español todavía se libra. Y sin embargo, nuestro miedo es que no va a ser así durante tanto tiempo, porque este conjunto de fuerzas acaba de llegar y porque además tienen apoyo y van a tener cada vez más apoyo. Estebo me comentaba esta mañana, me pasó esta noticia, no sé si os suena la cara de este señor, se llama Steve Bannon, es el ex consejero de la Casa Blanca, es un pez gordo con muchos millones, que ha decidido que tiene que apoyar el avance de la extrema derecha en Europa y para ello está preparado ya para fundar una organización, un organismo, precisamente con este objetivo. Esto lo digo, no es que haya venido aquí a meter miedo, pero bueno, pues es que os veo con cara de susto. El hecho de que en el Estado español y en Portugal todavía no les veamos con una presencia potente no quiere decir que no vaya a ocurrir en el futuro próximo. ¿Y por qué pensamos en Diem que esto ha ocurrido? ¿Por qué hemos llegado a esta situación casi absurda? Desde Diem, como ya he dicho al principio, hacemos una crítica a la ideología neoliberal que prevalece en todo el mundo, pero en las instituciones europeas y de cada país también. Hacemos una crítica al sistema de gobierno intergubernamentalista, pero creemos que los progresistas no hemos sido lo suficientemente valientes, lo suficientemente rápidos para hacer una crítica a lo que nosotros llamamos el establishment, a estas élites, y se nos han adelantado. Las extremas derechas se nos han adelantado. Han construido un discurso en torno a esta crítica, un discurso que, por supuesto, no podemos compartir porque no surge de los mismos valores que nosotros tenemos. Y, sin embargo, ha sabido capturar el sentir de los pueblos, ha sabido capturar la frustración de los pueblos, sobre todo después de la crisis económica que nos tocó sufrir a partir del 2010. Yo he traído aquí una foto que para mí simboliza un poco este intergubernamentalismo que ya he mencionado varias veces. Es una foto de lo que se viene a llamar Consejo Europeo. A veces la configuración se llama Consejo de la Unión Europea, eso es irrelevante. El caso es que son los gobernantes de cada país, de cada Estado-nación que compone la Unión Europea. En esta mesa, esta gente se yuxtapone, y a mí me gusta utilizar ese verbo, porque no están ahí con una visión de conjunto, no están ahí con una visión global para defender los intereses del pueblo europeo. Pero es que ni siquiera están ahí para defender los intereses de sus pueblos soberanos nacionales, precisamente porque es un órgano de gobierno tan opaco, es un órgano de gobierno con el que la gente, con el que la ciudadanía está tan poco familiarizada. Tienen mucha libertad y no sienten presión y por ello son capaces de sentarse ahí para defender
casi exclusivamente los intereses de las élites políticas y económicas nacionales. Esto de por sí ya es horroroso, pero además el hecho de que sean 28, pronto 27 personas defendiendo los intereses de sus élites significa que es muy difícil avanzar y que muy a menudo nos encontramos en un estado de parálisis en lo que concierne a la toma de decisiones europeas. He puesto ahí algunos ejemplos de en qué se materializa este intergubernamentalismo. Por ejemplo, el pacto fiscal que nos impuso un techo, bueno, que nos impuso a nosotros y a todos los demás países, un techo al déficit, un máximo de gasto en la deuda pública, una imposición para que todo esto se incluya en la Constitución. Es un pacto intergubernamental. El acuerdo de la Unión Europea con Turquía para evitar que podamos acoger a personas que huyen de la guerra, de la violencia, del hambre, de la pobreza, también es un acuerdo de este tipo. Todas las negociaciones que ocurren en el formato que se conoce como triálogo, que viene a ser miembros de distintas instituciones reunidos detrás de puertas que no podemos cruzar, suceden también de esta manera. Es un ejemplo del sistema de gobierno con el que vivimos. Evidentemente, el Consejo Europeo no es la única institución europea. Afortunadamente, tenemos instituciones como el Parlamento Europeo, que además es una institución democrática porque la elegimos. También está la Comisión Europea, que no es tan democrática porque no la elegimos directamente, aunque bueno, los gobernantes de cada país pues, eligen a un comisario. El problema es que esta institución es la que más peso tiene, tanto desde el punto de vista ejecutivo como legislativo. Y no es coincidencia. No me voy a extender más. Voy a pasar de la fase susto a la fase esperanza. Es por esto que nace Diem. Creo que no hace falta que os presente la figura de Yanis Varoufakis, este gran economista que pasó a ser ministro de Economía de Grecia, que pasó a ser un activista cuando decidió que no podía continuar en el gobierno de Grecia. Desde entonces, más de 70.000 personas estamos trabajando en este movimiento y estamos haciendo tenemos varias líneas de trabajo. La más importante de todas es esta Agenda Progresista para Europa. Básicamente consiste en crear propuestas en los distintos ámbitos políticos que son generados por la membresía del movimiento. Llevamos trabajando colaborativamente en esto mucho tiempo. Todavía no hemos terminado, pero bueno, es el precio que hay que pagar para hacer propuestas realmente democráticas de abajo hacia arriba. Quiero resaltar de todas ellas, todas son muy importantes, pero hay una que a mí me da especial orgullo, es la Constitución de Europa. Nos parece fundamental revolucionar la Unión Europea, repararla a través de la revolución, y esta revolución para nosotros es una Constitución de la gente, una Constitución que no venga de las instituciones, de los académicos, de las élites y nos digan venga, votadla, sino una Constitución que pueda ser debatida, pensada, propuesta y votada por la ciudadanía europea. ¿Por qué es tan importante esto para nosotros? Porque pensamos que es urgente, es necesario y es urgente tener un sujeto democrático transnacional. Del mismo modo que hay asuntos públicos transfronterizos que han de gestionarse de forma supranacional, como el cambio climático, como el hecho económico que cada vez está más globalizado, como los flujos migratorios. Los asuntos públicos transfronterizos existen y no se van a ir a ninguna parte, tenemos que gestionarlos. Y para ello necesitamos un sujeto democrático que supere las fronteras. No estamos hablando de sustituir los pueblos soberanos, estamos hablando de ampliar su soberanía y otorgarle, o más bien ganarnos, una soberanía europea para poder gestionar estos asuntos, para evitar que el intergubernamentalismo neoliberal nos siga ganando la partida, para evitar que las extremas derechas nos sigan ganando la partida.
El siguiente gráfico es un poco complejo, pero bueno, es un resumen del proceso interno digamos, de trabajo colaborativo entre la membresía para esta agenda progresista. Bueno, se generan una serie de preguntas por parte de la membresía, que la membresía trabaja, se producen propuestas y a partir de ahí una serie de rondas, digamos, de comentarios, enmiendas, hasta que al final llegamos a una propuesta final. Y como os decía antes, estamos en ello en varios ámbitos. ¿Cómo voy de tiempo? Justa. Vale. Ya termino. Esta es la última, pero es posiblemente una de las que más me vaya a extender. Tenemos otras líneas de trabajo. Este señor que he mencionado antes, Steve Bannon, ha sabido ver un momento clave que llega el año que viene, que son las elecciones europeas, que en España coinciden también con las municipales y las autonómicas. Ha sabido ver en este momento un momento clave para alzar aún más a las extremas derechas. Nosotros hemos hecho lo mismo, pero con el objetivo contrario. Pensamos que es un momento clave para empezar a gestar este sujeto democrático transfronterizo del que he hablado antes. Y no estamos hablando solamente de hacer que los movimientos sociales de cada país se unan y empiecen a trabajar juntos. No, estamos hablando de gestar un sujeto democrático transfronterizo. Estamos hablando de ciudadanía, estamos hablando de personas. ¿Qué hemos hecho para aprovechar este momento que llega en mayo del año que viene? Algo bastante ambicioso. Presentarnos. Nos vamos a presentar a las elecciones. No por una cuestión de poder, no por una cuestión de cuota de poder, sino porque pensamos que de verdad es la mejor estrategia para construir la soberanía europea de la que tanto hablamos. Hemos llamado a este espacio político Primavera Europea. Hay varios partidos, varias organizaciones, varios grupos que de momento forman parte del espacio político. No solamente estará Diem, de momento estamos en compañía con Génération, en Francia, con Razem, en Polonia, con Libre, en Portugal, estoy leyendo así en este orden. Alternativet en Dinamarca, Dema en Italia, eso en alemán no lo puedo leer, así que lo traduzco, Democracia en Movimiento, en Alemania, y Mera en Grecia. Estamos trabajando de la misma manera que trabajamos, que está en nuestro ADN. Queremos que nuestro programa se construya de forma colaborativa. Y así lo estamos haciendo, no solamente con la membresía de Diem, sino con todas las membresías de cada una de estas organizaciones. Queremos que las candidaturas se voten. Queremos ampliar estas votaciones no solamente a nuestras membresías, a las de cada una de estas organizaciones, sino ir más allá e invitar a la ciudadanía a participar también. Creo que este enlace no funciona. No. Bueno, si pudiéramos ir a ese enlace, si queréis luego visitarlo en casa, veréis que bueno, es una página bastante sencillita porque la acabamos de sacar la semana pasada, está solamente en inglés de momento, la vamos a traducir, pero lo que veréis es el programa presentado de una manera visual, podéis ir pinchando en los distintos ámbitos y veréis que si os registráis, que es distinto a inscribirse, solamente tenéis que decir existo, podéis hacer propuestas, podéis proponer cambios, podéis proponer enmiendas, ¿de acuerdo? Que luego se trabajarán entre toda la membresía. Y así es como queremos trabajar de cara a la formación de nuestro programa. Me dicen que termino aquí. Así que me gustaría terminar devolviendo la invitación que nos habéis hecho para estar aquí hoy. Me gustaría invitarnos a trabajar juntos y juntas para construir pueblo, para construir soberanía europea. Gracias. Sí. Bueno, pois, boa tarde. Eu quero empezar agradecendo moitísimo a En Marea que me teñades convidado a participar neste espacio. E, bueno, a verdade é que contestar cara onde camiña a Unión Europea, que non Europa, porque a Unión Europea é unha cousa e a Europa é outra. A Unión Europea son, neste momento,
28 menos 1 que está en proceso de salida, 27 Estados membros, e o Consello de Europa son 47 Estados europeos que forman outro espacio, non? Por lo tanto, a Europa é unha cousa e a Unión Europea é outra. Eu vou falar da Unión Europea. Entón, se quixéramos dicilo rápido e para acabar ahora mismo, cara onde vai a Unión Europea, pois eu resumiría cara ao abismo. Cara ao abismo. Por qué? Bueno, hai algunhas cousas que xa se estiveron comentando aquí, non? De cara onde se vai a nivel político, que é o que está medrando na Unión Europea, non? Pero gustaríame empezar dicindo que, aínda que, ao mellor, se nos olvida pola práctica que fan, a Unión Europea, supostamente, e na teoría, pois ten unhos valores fundacionales, ten unha carta de dereitos fundamentales da Unión Europea, onde se plasman na teoría, e sigo dicindo na teoría, eses valores, non? De que valores, cando se fai propaganda da Unión Europea? Pois fálase do respeto pola dignidade humana, do respeto pola liberdade, do respeto pola democracia, do respeto pola igualdade de xénero, do respeto polos dereitos humanos. Deso todo é do que se fala e o que encerra esa Carta de Dereitos Fundamentales da Unión Europea que se aprobou no ano 2007 no Parlamento Europeo, que o Tratado de Lisboa lle dá forza vinculante e que, ademais, se se infrinxen, dice a teoría, se se infrinxen estes dereitos, os estados que infrinxan poden sufrir consecuencias por parte da Unión Europea. Sin embargo, estamos vendo como día tras día se están infrinxindo todos estes valores, xa non só polos Estados membros, sino pola propia Comisión Europea, polo propio Consello Europeo, e non pasa nada. Sin embargo, aquí sabemos moi ben que cando se estaba no debate de se non se cumplía co límite orzamentario, se non se cumplía co teito de gasto, a Unión Europea estaba falando claramente de reducir fondos europeos ao Estado español que iban ter unha repercusión tremendamente negativa na sociedade, pero estábase falando de penalizar con eso. Sin embargo, o goberno Rajoy, como todas e todos sabemos, encheuse de vulnerar dereitos fundamentales, dereitos humanos básicos, como a liberdade de expresión. Non sei se sabedes que hai unha asociación que defende a liberdade de expresión dos artistas e unha asociación internacional, e no estudio que fixo con relación á situación da liberdade dos artistas e das artistas no ano 2017, o Estado español foi o que máis artistas encarcelou en todo o mundo. Foi o Estado que máis artistas encarcelou en todo o mundo. Todos conocemos Valtonyc que se marchou, conocemos outros que están por un tuit ou por unhas letras dunha canción, todo o mundo conocemos esta situación. Entón, eso é un pouco o punto de partida, non? Que estamos ante unha construción europea tremendamente neoliberal e con un obxectivo moi claro, creo que xa se dixo aquí, de fomentar cada vez máis a concentración da riqueza en moi pouquiñas maus e co que estamos vendo de incremento das desigualdades, non? E isto está sucedendo no contexto europeo, moito máis, evidentemente, nos estados e nos povos do sur, nos estados intervidos pola troika, as condicións son tremendas e provocan unha aceleración moito máis forte desta concentración da produción, pero é unha tendencia que se está vivindo como se está desposeendo a inmensa maioría da sociedade para entregar esa riqueza a cada vez en menos maus, non? Entón, como digo, pois eso é unha construción excluinte. Eu empezaría dicindo que é tan excluinte a construción da Unión Europea que xa empeza excluindo aos povos. Nós temos aquí unha construción dos Estados, pero non da Europa dos povos. Entón, o noso povo está totalmente excluído á hora de tomar decisións europeas, porque nós non temos, quen decide é o goberno español, é o Estado español. Unha excluinte tamén no ámbito das mulleres. As mulleres somos tamén tremendamente discriminadas no contexto europeo. O Parlamento Europeo apenas somos o 38% de diputadas, apenas o 38%,
é unha construción tamén antidemocrática e iso empeza por o propio Parlamento Europeo. É un Parlamento que non ten dereito á iniciativa legislativa, hai que recordalo. O Parlamento Europeo, os grupos políticos no Parlamento Europeo non podemos presentar directamente unha proposición de lei como se pode presentar noutro Parlamento, ainda que logo despois pasaran a apisonadora e perderamos, pero non podemos. A proposta legislativa parte do Consello que lle dá autorización, dalle mandato á Comisión Europea para que prepare unha proposta de regulamento. Por exemplo, agora mesmo estáse debatindo un produto paneuropeo de pensións privadas. Eso interesa moito. Parece ser que é o único problema que temos agora mesmo facilitarlle á banca, ás aseguradoras e demais, un mercado único das pensións privadas a nivel europeo. Bueno, pois eso, deron o mandato aos Estados membros a través do Consello de Economía e a Comisión preparou un regulamento para elaborar un produto paneuropeo de pensións privadas que vai beneficiar o mercado único das pensións privadas. E, bueno, o Parlamento está fixando a súa posición con respecto a eso. Cando o Parlamento teña fixada a súa posición, vamos ao que se chama o trílogo. E que é o trílogo? Pois é a negociación entre a posición do Parlamento, a posición do Consello e a Comisión Europea. E ao final, cando acaben de negociar, que non será nesta legislatura, cando se acabe de negociar, pois está a legislación aprobada. Quer dizer que xa hai un déficit democrático porque o Parlamento, que é a única institución donde se participa a ciudadanía e elixe directamente aos diputados e diputadas, resulta que non temos a iniciativa legislativa. Sí que participamos na codecisión, pero non temos a iniciativa legislativa. Entón, eu creo que xa, empezando por aí, pois é unha cuestión bastante defectuosa, non? De partida, non? A propia construción europea. Bueno, eu creo tamén que neste momento estáse definindo, porque claro, eu creo que moitas veces aquí, e a min preocúpame moitísimo, sempre me preocupou, xa antes de ser eurodiputada, porque aquí, como dicía antes Ana Luisa, pois algunhas, e algúns, sobre todo cantas máis canas temos, máis mochila temos detrás, non? Entón, bueno, eu teño anos de traballo no contexto europeo, non desde as institucións, pero sí no contexto e na loita a nivel europeo. E un pouco o que quería decir ao fío desto é que me dá moitísima pena que cando se están discutindo cuestións que nos van cambiar radicalmente a vida e que nos van condicionar tremendamente o noso día a día, na Unión Europea aquí estamos in albis. Porque aquí a xenda europea aos partidos políticos non lle interesa absolutamente a ningún, pero, sobre todo, aos maioritarios. Porque, claro, logo, cando dentro de 3 anos se vai a aplicar algo que estamos discutindo agora, ven de Europa. E quen estaba en Europa? Quen o discutiu? Quen o votou? Pois, os que teñen agora a maioría e os que non temos a maioría, os que están no goberno e os que estamos na oposición. Estamos debatindo algo de tanta trascendencia ahora mismo como a militarización de Europa. Ahora mismo estamos discutindo eso. E a través de onde estamos discutindo? Non claramente, estamos discutindo a través do marco financiero plurianual que vai entrar en vigor no 2021 e hasta o 2027 e que se está discutindo agora mesmo aí. Pois, así brevemente, para resumir. Pois, en canto á cuestión militar, pois estamos falando de crear un fondo de 13.000 millóns de euros para a defensa, que non existía. Estamos falando de aumentar en seguridade un 40% os orzamentos. Estamos falando en facilitar as inversións necesarias para facilitar a mobilidade militar en toda a Unión Europea, financiándoa con uns 6.500 millóns de euros mediante unha cousa que sí que nos sona, pero de outra cousa, que é o mecanismo Conectar Europa. Estamos falando de pasar de frontes, que é a policía, as policías fronteirizas, pero que neste momento frontes estáse utilizando para criminalizar as persoas migrantes, xa sexa demandantes de asilo ou xa sexa por
por cuestións económicas, Frontex estáse utilizando para criminalizalos e para perseguilos. O que está pasando no Mediterráneo, ou as políticas que se están facendo a través de Turquía, pero non só a través de Turquía, tamén en Libia ahora mismo, donde se armou, donde se está negociando co que lle chaman os guardacostas a nivel de Libia, que ao final é todo unha criminalización, estáse dando diñeiro para parar os migrantes para que non cheguen a Europa. E con eso tamén hai unha vulneración clarísima do dereito internacional e dos dereitos humanos. E é o que está facendo a Unión Europea. Vendemos que somos el garante a nivel mundial dos dereitos humanos e somos os primeiros en vulneralos día sí e día tamén. Aquí falei antes da liberdade de expresión. Pero que pasou co referéndum de Cataluña? Que pasou? Non foi unha vulneración, un atentado á democracia e unha vulneración clarísima dos dereitos civiles, incluso que en Madrid non se podían convocar asambleas para falar do referéndum, que as prohibían? Ou como puxeron a policía a revisar unha empresa na Coruña para ver se estaba fabricando furnas? E eu pregúntome, e logo cando se prohibiu que as empresas fixeran furnas? Claro, porque para ir a unha empresa, a policía, a buscar furnas, habería que prohibir primeiro que se fabricaran, non? Bueno, pois eso é o que estamos vivindo continuamente en nombre de que somos os garantes dos dereitos humanos. Para que está utilizando a Unión Europea ou como utiliza a Unión Europea os dereitos humanos? Bueno, cando lle interesa pinchar un goberno africano porque ese goberno seguramente vulnera moitísimos dereitos humanos, pero non lle entra o trapo no que quere a Unión Europea, o que apoia as súas multinacionales para sacar de África, entonces cargamos toda a artillería ca vulneración dos dereitos humanos dese país. Cando outro país de África que fai exactamente o mismo, que ese A, outro B fai exactamente o mismo, pero é máis permisivo, pois aí non actuamos. Entón, eu creo que estamos nun punto de un cinismo tremendo. O tema da extrema dereita, bueno, é que eu creo que as políticas actuales da Unión Europea, evidentemente, están favorecendo a extrema dereita, e, ademais, eu creo que non lle interesa cambiar para nada. Por qué? Porque unha cousa é estar nas institucións e outra moi diferente é ter o poder. E quen ten o poder nas institucións europeas? O gran capital. O gran capital é quen manda, é quen marca as pautas. O gran capital. Entonces, para facer esa concentración da riqueza interesan gobernos autoritarios. Interesan moitísimo gobernos autoritarios. Entonces, eso é o que está proliferando en Europa. E aquí todo o mundo nos vestimos da democracia. Parece que a única democracia son eles. E, ademais, a esquerda temos tal febleza, entendo eu, que de debate ideolóxico e de fixación de posicións, moito máis que de unidade, creo eu, porque a unidade eu creo que se pode conseguir previamente e despois de. O que pasa é que hai que ter claro o que se quere. E eu decío antes, cando me destes a oportunidade de falar desde aí, non? Que creo que temos un problema moi grave de non saber transmitir o que queremos. E están pasando, todo isto do militarismo está pasando sin pena nin gloria. Sin pena nin gloria, porque non interesa, dicen, na xenda política, pero na mediática tampouco. Na mediática, eu creo que ainda interesa moito menos. Ou é unha pescada que se morda a cola, non? Se lle interesa a política do país, métese nos medios, senón, pois non. Eu creo que é un pouco un tema que para min é moi importante, non? E creo tamén que neste sentido hai cuestións que deberíamos estar debatindo e non estamos debatindo. E claro, falamos, eu cando se fala de que a solución é o crecemento, a mí xa se me poñen os pelos de punta. Por qué? Porque o planeta non ten máis pondir. Non ten máis pondir. Entón, haberá que plantearse o debate en profundidade desde posicións de decrecemento. Como vamos a crear riqueza, a seguir creando riqueza? Como vamos a redistribuir esa riqueza? Como vamos a xenerar emprego desde posicións respetuosas co planeta de verdad? E non esas cousiñas que nos están contando del cambio climático e do que resolven nos cumios do cambio climático, que iso é capitalismo verde, é negociar cas emisións, é vender, é seguir vendendo. E agora tamén nos van vender
que todo o mundo, vámonos facer de ouro na costa, xa podes ir tomando nota, vámonos facer de ouro ca economía azul. A economía azul vai ser ou non vai máis, e vai ser outra vez o capitalismo azul, vai ser a entrada a saco das mineiras nos fondos marinos, vai ser a entrada a saco das empresas da acuicultura, vai ser a entrada a saco. E vaise desplazar a quen neste momento está creando riqueza e xenerando emprego a nivel local, que son as pequenas embarcacións, que é a pesca costeira, é a pesca artesanal, a pesca de baixura. Eso é a economía azul, donde todo é máis importante que a pesca, todo, todo. O turismo, vamos facer ricos tamén co turismo marítimo, bueno, eu que sei, as algas para a enerxía, a enerxía maremotriz, non sei que, bueno, eu que sei. Vamos ser, isto vai ser ou non vai máis. E é outra vez un conto, é outra vez o timo da estampita, porque é seguir concentrando o capitalismo. E non é verdad, non hai alternativas. O que nos venden disfrazado de verde, no fondo é eso, poñer a pantalla e no fondo seguir facendo negocio quen ten que facer un negocio. Entón, esas son as cousas nas que estamos falando. Eu creo que outra cuestión fundamental que non estamos discutindo é que impacto vai ter a robotización, que impacto vai ter a digitalización no emprego, porque se está perdendo empregos. Eu fai un par de anos nunha xornada de estudios que fai o noso grupo, fai 2 cada ano, a Holanda, e leváronnos ao aeroporto de Rotterdam. E os sindicatos portuarios estaban en pé de guerra porque a robotización do porto estaba deixando cantidad de xente sin emprego e eles calculaban que iba a haber unha perda moi forte de emprego. Entón, se non vamos parar a robotización, non vamos parar a digitalización, bueno, Europa está con el mercado único digital a tope, aí somos capaces de dictar normas para correos para que funcione ben cando nos manden da lado quinto pino algo que compramos, que non lo entreguen rapidamente dunha multinacional, aí non hai problema ningún. Ahora, xa traballar para que nunha aldea na montaña recibamos o correo cada día, eso xa é máis jodido, non? Ahora, poñerlle en plata para que as grandes empresas poidan realizar o comercio electrónico, aí estamos todos, al pie. Entonces, haberá que ver se discutimos, se empezamos a profundizar en figuras como a da renda básica para repartir a riqueza, porque senón, que lle estamos ofrecendo a xente? Nada, porque nadie nos cree que vamos crear emprego para todo o mundo, porque todo o que está ao noso alrededor vai en sentido contrario. E despois, tanto me queda? Pouco, bueno, remato dicindo, é un pouquiño para rematar, unha última cousa. Creo que é fundamental poñernos as pilas e empezar a discutir que é o que queremos e que alternativas vamos ofrecer e que sean tangibles no sentido non de conseguilas mañá, pero no sentido de que a xente crea que son posibles e que se ilusione e que nos ilusionemos colectivamente e que poidamos loitar por elas, porque de verdade, como sigamos vendendo as motos que nos venden disfrazadas de verde ou de azul ou de non sei que, creo que non vamos a ningún sitio, francamente. E deixo aí. Bueno, se mo permitides, serei o primeiro en comezar o debate. Quédome con unha frase moi sinxela que dixo Lidia, case cando comenzou a súa intervención, non? Unha cousa é a teoría e outra cousa é a práctica. E sí, hai moitos discursos teóricos que a verdade é que soa moi ben, pero o que esconden, en realidade, pois é unha práctica ben diferente ao que nos intentan vender. Eso pasa tamén cos propios tratados da Unión Europea. En fin, temos unha serie de documentos moi interesantes onde falan dunha serie de obxectivos dos cales se afasta cada vez máis. Vou facer unha pequena introducción, fagoche unha pregunta a ti, tengo unha pregunta a ti, despois la outra a Lidia. Vale, moi ben. Entón, bueno, a ver, sí que é verdade que a Unión Europea, dende logo, igual que se falou antes, non, de como evolucionou a sociedade, de como evolucionou o planeta, cambia radicalmente tras a caída do muro de Berlín. Algúns falan da Unión Europea post-Maastricht, podese falar da Unión Europea post-caída do muro de Berlín, non? Abandónase completamente pois esa idea de modelo social europeo que nos querían vender, non? Que non era nin o capitalismo americano, pois nin
digamos que o socialismo, o comunismo da Unión Soviética, non? Evidentemente que hai o muro de Berlín, xa non é necesario venderlle esa moto a xente da protección social, entón, como dixo Fukuyama, fin de la historia, e aquí acampar libremente o capitalismo neoliberal sin ningún tipo de pudor de carácter social, non? Eso tamén incide claramente na evolución da Unión Europea. Hai outra cuestión tamén fundamental, non se trataba solamente de modelo social para a cidadanía, tratábase tamén de reducir as disparidades e tratar de cohesionar o territorio europeo, intentando reducir as diferencias entre países ricos e países pobres, non? Eso tamén está completamente abandonado, non? Entón, a ver, a min como cidadán europeo sí que me gusta que haxa movimentos como o voso, incluso como politólogo parece moi interesante, non? Que tratedes de crear ese espazo, non sei se un movimento político a nivel europeo, non? A pregunta para ti vai ser se ese movimento, digamos, vai tratar de ser aglutinador de outros movimentos, corrente, plataforma, para tratar de incluir ou, digamos, que vos ides presentar en solitario, non? Ás eleccións europeas. Para ti, Lidia, a ver, sí que existen algunhas canles de participación para os, digamos, territorios subestatais na Unión Europea. Fixen a miña tese sobre eso, perdoa pola pedantería. Entón, digamos que seguindo os modelos de Alemania, de Bélxica, de Austria, os estados federais que na Unión Europea, sí que lle permiten aos seus landers, rexións, comunidades, non participar, teñen, digamos que, sedes moi potentes. Por exemplo, Baviera ten ali un castelo mesmamente ao lado do Parlamento Europeo, non? En España, digamos que a raíz dos pactos entre as forzas estatais, PSOE e PP cos nacionalistas, pois comenzaron a partir dos anos finais dos anos 90 e sobre todo a partir do ano 2004 a posibilitar esas canles de participación para as comunidades autónomas, non? Onde podemos ter presenza en 4 das 10 formacións do Consello da Unión Europea e tamén nos comités consultivos da Comisión. Tives, dende a túa perspectiva, que estás ali en Bruselas, que por parte da Xunta, que é o que nos interesa a nós, pero ves que realmente este a servir para algo esas canles de participación para as comunidades autónomas? Ves que exista diferencias que, por exemplo, digamos, vascos e cataláns sí que realmente se esforzan por ter unha maior presencia, facer unha maior presión, e en cambio, eu digoche porque polo caso de Galicia, agora mesmo creo que o que temos é un cachiño dun apartamento como sede, non? E percibes ti que hai posibilidades realmente desa participación institucional, non? Que a Xunta tería posibilidades de facer máis do que fai, ou se realmente tampouco ves que existe interese ou que exista posibilidades de chegar a elo. Bueno, pues para responder a tu pregunta voy a empezar por los objetivos de esta aventura electoral. Básicamente, sí, lo que he dicho antes es, para nosotros, plantearnos esta aventura no es tanto una cuestión de cuota de poder, sino que lo que buscamos es gestar un sujeto democrático transfronterizo. Entonces, partiendo de esta premisa, partiendo de este objetivo, es donde podemos derivar la estrategia. Entonces, la respuesta a tu pregunta es sí. Y de hecho, creo que nuestro objetivo no es tanto ser un espacio aglutinador, sino un espacio inclusivo que ilusione. No nos va a hacer falta, no queremos que nos haga falta arrastrar a la gente, sino que las propuestas que hagamos, que las ideas que vamos a proponer, que estamos proponiendo, ilusionen. Entonces, no hace falta más que mirar a los logos de las organizaciones con las que ya estamos trabajando. Acabo de hacer una invitación en público. Estamos en conversación con más organizaciones, con más partidos, pero no solamente, también con grupos de base, con formaciones que trabajan de distintas maneras, que no son solamente partidos, porque cuando tienes un objetivo tan ambicioso, que no consiste solamente en aglutinar movimientos que ya existen y ponerlos y yuxtaponerlos, sino generar soberanía europea, vamos a necesitar toda la ayuda que podamos. Así que sí, queremos trabajar con tantas fuerzas, tantos proyectos como quepan
en este sistema de valores, en este sistema de ideas, en este programa. Y sobre todo, ya para terminar, queremos ir un poco más allá y no hacer el trabajo tradicional de un partido. No queremos trabajar solamente con estructuras, queremos trabajar con ciudadanía. Y de ahí que nuestro programa y nuestras candidaturas vayan a ser abiertos no solamente a las membresías, sino más allá. Porque, repito y cierro, lo importante es generar sujeto democrático. Bueno, a ver, con respecto á tua pregunta, eu empezarei dicindo unha cousa, que unha cousa é participar e outra cousa é decidir. Entonces, claro, hai estruturas de participación, hai o Comité de Rexións, que Galicia está presente, teñen ali a Fundación Galicia Europa, que non sei moi ben a que se dedican, pero ali está. Bueno, Cataluña tamén ten ali ten como unha especie de embaixada na Unión Europea, pero eso é unha cousa, e decidir é outra. E eu, antes, cando fixen a intervención, falo de decidir, falo de estar sentado no organismo correspondiente, léase Consello, para tomar decisións en pé de igualdade cos outros. E nós eso témolo totalmente furtado, non só nós. Calquera das nacións sin Estado, que compoñen a realidade plurinacional do Estado español, non temos capacidade de participar en decisións en pé de igualdade. Eu só é do que falo. Que se pode facer máis lobby ou menos lobby? Bueno, evidentemente. Lobby pode facer máis ou menos, pero non estou falando disso. Porque tamén as organizacións sociales temos estruturas de participación. Existe os comités de diálogo ca sociedade civil montados pola Comisión Europea, aos antigos comités consultivos. Eu teño participado moito neso. Agora hai outras compañeiras e compañeiros das organizacións agrarias que participan moito neso, pero bueno, vas ali, falas e moi ben, vale, ali quedou, sabes? Pero sentarte e condicionar tamén, eso non temos esa capacidade, entón non falo deso. ¿Me dejas hacer un apunte muy rápido? No en relación a la pregunta de Lidia, sino en relación a la mía, porque quizás se me ha quedado un poco abstracto y quería ilustrar un poco cómo queremos incorporar e implicar a la ciudadanía más allá de estructuras, más allá de partidos, más allá de organizaciones. Antes he hablado de este proyecto, esta ambición de ayudar a generar una constitución, pero que sea ciudadana y que sea europea. Se puede leer en nuestra página web, pero ya tenemos una propuesta que no es final, pero es un borrador. La propuesta habla de una asamblea constituyente. Previamente habría convenciones ciudadanas. Bueno, no voy a explicar todo el proceso que hemos pensado, pero habría una asamblea constituyente. Esta asamblea constituyente incluiría un 25% de ciudadanos elegidos, un 25% de ciudadanos seleccionados arbitrariamente, un 25% de personas que representan a los estados-nación y un 25% de personas que representan a las regiones y a los municipios. Pero como bien decía Lidia, cuando no tienes un estado, pues quizá sea más difícil participar y también decidir. Así que, bueno, quería ilustrar el argumento de antes. Muy bien. ¿Alguna pregunta? Si non, seguimos, porque digamos que o tempo tamén... Ninguén se anima? Bueno. En primeiro lugar, felicitaros pola vosa exposición e a vosa proposta. En segundo lugar, é unha idea que supoño que si compartimos, a ver, na teoría, ou profundamente dende os ideais e dende o arte, que o meu campo que me dedico. Falábamos de derrocar o capitalismo. Como podemos, insertos nun sistema capitalista que nos obriga, porque esa aí tamén a miña inquedanza, non? Como podemos, que ferramentas, aparte, xa non falo de medios, economía, non. A palabra, os feitos, os pequenos cambios poden lograr un cambio grande, o sea, que podemos, aparte de falar, aparte de teorizar, que realmente podemos facer, sí? Tamén me pregunto eu, non é que cuestione, ao contrario, quero saber como podemos facelo. Gracias. É a pregunta do millón, non? Bueno. A ver, como podemos facer, dices? Bueno, eu creo que o debate social e a loita social son fundamentales. E eu creo que
a pesar de toda a situación que estamos vivindo, eu creo que temos unha sociedade bastante viva e que se está movendo bastante. Eu creo que temos que participar en todos esos movimentos, creo que temos que, a nivel, para participar nas institucións, creo que temos que definir máis claramente, e iso é unha cuestión de debate, que queremos, salir a debatir, interactuar coa sociedade, porque eu creo que moitas veces chegamos ás institucións, cargámonos de burocracia, cargámonos de traballo burocrático e traballamos moi pouco a nivel de base social. Encontrámonos moi pouco coa ciudadanía. E eu creo que outra cousa moi importante, que temos que intentar fortalecer os movimentos sociales, os sindicatos, as organizacións sociales, pero digo fortalecelas, arroupalas, apoialas, non intentar dirixilas, non intentar que sean correa de transmisión. A min iso pareceme fundamental. E logo creo que hai que ter debate sobre o que queremos, porque ao mellor tampouco podemos asumir ao 100% as reivindicacións que veñen de organizacións sociales, porque ao mellor algunhas son totalmente contradictorias con outras, e cando traballas nun colectivo, pois ao mellor, claro, acaba habendo tamén posicións moi de parte, non? E moi corporativistas. Pero eu creo que todos esos debates hai que dalos. E a min pareceme que eso, que é o que temos que facer, porque eu nunca conocín outra maneira de facer avanzar as cousas, e eu creo que sí que as pequenas vitorias son importantes para ir derrotando. Ahora, por exemplo, non falei nada, pero falando con respecto á vulneración da democracia e á vulneración dos nosos dereitos da construción europea, aquí falouse moito do Tratado de Libre Comercio entre a Unión Europea e Estados Unidos. Ese aparcouse, pero firmaron o de Canadá, que ten o mismo, ten exactamente o mismo. E agora estáse co de Japón, co Mercosur, con Australia, con Nova Zelanda, levo 5, pero ainda que Marruecos, porque o de Marruecos tumbouno o Tribunal de Xusticia da Unión Europea polo tema do Sáhara, pero agora están renegociando e estáse renegociando. Entonces, eu creo que aí é outra... Esos tratados son outro ataque á nosa economía, a economía local, a economía en xeral das persoas, e son un ataque tamén á democracia, porque se lle está traspasando ás multinacionales o dereito a superar a nosa propia legislación, a legislación que fan os parlamentos ou que fan os estados, os parlamentos, os que nos corresponda, que nos eleximos. E, sin embargo, as multinacionales van estar por encima cando un Estado queira facer unha lei para protexer dereitos sociales ou para protexer o medio ambiente se esa multinacional considera que eso lle vai afectar aos negocios. E iso estáse traspasando. Esa soberanía dos povos estáse traspasando ás multinacionais. E iso está promovendo a Unión Europea. Entón, eu creo que facéndolle frente a todo eso, eu creo que avanzamos, pasiño a pasiño, pero avanzamos. Bueno, ímolo deixar aquí xa, porque senón non llevamos deixar tempo a Luís para facer a súa intervención final. E, bueno, moitas grazas a todos. Eu, por poñer un poquinho, un anaquiño final, só decir que ti falaches de intergubernamentalismo, vale? Intergubernamentalismo en clave política e parece ser que o federalismo en clave económica, non? O sea, para as grandes multinacionais, como acaba de ben de decir Lidia, non? Bueno, nada máis, moitísimas grazas e rematamos xa, porque senón nos dá...
Bueno, buenas tardes a todas e todos. O primeiro, para aqueles que non me coñezades, son Cristina Pérez Raiz, son a portavoz do Grupo Municipal Lugo Novo. O primeiro é agradecer a En Marea a organización desta escola unitaria, tan enriquecedora, tan plural, aínda que eu notaría en falta unha mesa de política social e de emprego. O deixo aí. Cando me propuxeron presentar hoxe a Luís, eu, a diferencia das outras persoas que presentaran unha mesa de debate, ou a presentar a unha persoa. E cando me dixeron que presentara a Luís, fun a Galipedia, e según empecé a ler, dixen, teño que ser breve, que Luís ten moitas máis cousas que decir e as dice moito mellor que a min. É unha persoa moi importante, tanto para el como para min, bueno, quizás un pouco máis para el, pero para min tamén, o seu irmão, fai xa uns anos, pero antes de que existira En Marea, foi pouco despois das eleccións do 2015, preguntoume que me parecería Luís Villares como candidato á presidencia da Xunta de Galicia. E a miña resposta foi que era o mellor que nos podía pasar, non só a nós, senón a todo o país. E isto é así porque, ademais da súa capacidade intelectual, dos seus coñecementos e a súa capacidade de comunicación, non lo volverá a demostrar agora nos momentos, representa como a ninguén que eu coñeza, polo menos, os valores da República. É algo que tamén lle gusta falar a él deste tema. É así porque el, como naide, así se ve no seu currículum, defendeu e loitou pola defensa das libertades da xente do común. Así se pode comprobar en moitísimas das súas sentencias judiciais. Calquera persoa que coñeza a Luís sabe que trata a todo mundo por igual, e súa igualdade, sexa quen sexa e veña de donde veña. E, ademais, falando outro día con unha amiga común, ela o coñece dende bastante máis tempo que a min, contábame e decía, é unha verdade, que calquera persoa que se acerca a Luís vai a recibir del toda a axuda que el lle poda dar. E iso é fraternidade, iso é ser familia. Axudarnos os uns ás outros, as unhas ás outros, os outros ás unhas, independentemente de quen seamos e como sexamos. Aquí estamos. Aquí está el, deixándose a pel por loitar para e por construir En Marea. Este espacio onde alguén decía que ten que ser un espacio para compartir, para aprender, para poder transformar este país. Luís Villares. Se alguén boten falta o móvil. Que tal? Boas tardes, amigas, amigos. Gracias por chegar hasta aquí, ao final. A pesar de que hai tres cousas que non teñen cancelas, a primeira delas é falar. Eu teño xa o mandato expreso de Sara de non facelo moito. Hai tres cousas que non teñen cancelas, que son falar, pensar, para quen se lle idea, e despois o mar tampouco ten cancelas. Por iso escollemos a idea do mar tamén precisamente para clausurar este encontro. A República do Mar, quixemos chamarlle. E cando movíamos os marcos hai unha dificultade, e é que son difíciles de mover os marcos no mar, precisamente facendo da necesidade de virtude, desa liquidez do espacio político, do espacio social no que nos movemos hoxe en día, quixemos precisamente facer deso unha virtude. Unha virtude por qué? Porque o peixe se move libremente polas augas, as correntes móvense libremente, non coñecen deses marcos. Nós podemos nomear, está o mar de Lira, está o mar de Carnota, está o mar de Alborán, pero son nomes que nos lle damos a unha realidade que é continua e que, desde logo, non coñece esas fronteiras ríxidas que se conocían antano.
Deso precisamente é do que queremos falar, desa nova realidade ou desas realidades que son consecuencia dunha evolución histórica e que nos preocupan no día de hoxe e no hoxe en día. Teño a obriga de sintetizar en 10 puntos, que queren ser así casi telemáticos, a idea breve desta República do Mar. En primeiro lugar, a idea da construción republicana da Marea. Construción republicana que facemos a partir de sentimentos intuitivos, non grandes construcións teóricas, en que despois se poda destilar como se fosen. A idea da preocupación polo veciño, o espacio de unidade popular, do que moitas e moitos vides, ven do traballo municipalista. Non por nada, sino porque é onde máis áxilmente se percibe os problemas que teñen os outros e as outras que están alrededor nosa e os que están pasando peor e os que estiveron pasando peor durante este tempo. Aí foi onde brillaron xa os valores republicanos de forma moi destilada, pero ao mesmo tempo moi natural, moi simple. A idea de liberdade, a idea de que todos teñamos as mesmas condicións de liberdade, a idea de que todos teñamos o dereito ao acceso aos mesmos servicios nunhas condicións mínimas de igualdade e, por suposto, a necesidade de cuidarnos uns de outros, unhas de outras, a idea de fraternidade. A idea de fraternidade, recordábamos onte aquí tamén, ten unha idea superior construída, como recordaba, decía onte veras de Antoni Domenech, cando falaba do caso da fraternidade, que xa desde a Revolución Francesa teimaban os revolucionarios en lembrar a necesidade de fraternidade. Por qué? Porque moitas veces, entre os que somos libres e iguais e traballamos polos demais, andamos entre nos facendo o que non debemos, e por iso a necesidade de cuidarnos a nós mesmos e a nós mesmas. Eso en primeiro lugar. E en segundo lugar, entender a fraternidade como unidade, como agregación de unidades progresivamente superiores para ser máis fortes na loita polo ben común. É dicir, se tan importante nos parece o que estamos facendo, está claro que temos que encontrar máis xente no camiño para pensar o mesmo que estamos pensando nós, porque se non é bon para nós solos, senón que é bon para os demais, e non solamente eses demais que coñecemos, senón, e sobre todo, eses demais que non coñecemos, porque a política non é estar aquí para favorecer aqueles que son amigos nosos, é para estar aquí para favorecer aqueles os que non coñecemos de nada. E esa é a idea republicana do traballo político. E nesa idea republicana de traballo político, a agregación de unidades de traballo maiores, construídas de abaixo arriba, pero superiores que nos permitan ser máis fortes na loita deso é un valor esencial republicano. Por iso construímos un espacio libre, aberto, participativo, democrático, transparente. Xa te estou agobiando ca velocidade, verdad? Xa nos pasaba en campaña. Nun proceso onde se delibera, onde se participa e, sobre todo, onde se decide. Onde se decide. Falamos onte hoxe aquí na Unitaria das tomas de decisións, do control democrático das decisións que afectan a nosa vida nesta última palestra sobre a Unión Europea cunha especial relevancia. Pois ben, en Marea é un espacio aberto onde todas as decisións e todos os debates se dan abertos á cidadanía. Aquí se retransmiten en streaming. Nas mesas de notables non. Aquí sí. Aquí pode vir calquera, asomarse ao balcón e ver de que estamos falando, porque non hai nada que esconder. Esta é a construción republicana dun espacio político do presente e do futuro. Base primeira, onde se toman as decisións, como e quen. Base segunda, claro, unidade para qué? Falaba onte Mortágua, o fetiche da unidade, falaba Lidia tamén. Unidade para qué? Pode ser ex ante, pode ser ex post, pero unidade para qué? E esa é a segunda grande idea, o triunfo das ideas máis votadas sobre a idea das listas máis votadas. Nun espacio como o noso de democracia pluripartidista, que unha minoría mayoritaria pretende impoñer a súa idea de gobernar por riba das minorías que agregadamente son mayoritarias, é unha falacia non solamente electoral, sino democrática. Por iso é necesario facer prevalecer a idea no discurso social de que o importante é que gobernen as ideas máis votadas. E cales son as ideas máis votadas? Aquelas que teñen en común formacións políticas ou espacios sociais que, sendo diferentes, comparten valores. Por unha razón, porque eses valores que poñen en común a espacios ben diferentes significará algo a concepción ou a idea, a noción de que son bens básicos para a convivencia e a sociedade, que son bens básicos para que todo o mundo viva algo mellor. Isto fará con dúas consecuencias. A primeira delas, a pérdida de pureza ideolóxica, sí, a mestizaxe, pero a cambio deso gañar en transversalidade social. E por iso é cando podemos falar realmente e afirmar a existencia de maiorías sociais. Os exemplos deste ano, ben coñecidos por todas e por todos, por exemplo, na manifestación e na folga do 8M, vimos unha transversalidade social poucas veces vista na nosa historia democrática recente. Vímola sacada no Nunca Máis,
vimos outros movimentos semellantes, pero esa transversalidade plena atravesou casi todo o arco social. Digo casi todo o arco porque atravesou as bases electorais de quen están gobernando, a pesar de que eses cargos institucionais, esas cúpulas, non fosen quen de velo. E non fose quen de velo porque incluso no Parlamento, despois do 8M, estuveron rexeitando numerosas iniciativas encamiñadas a favorecer a igualdade real en varios ámbitos da vida. Pero do que agora nos interesa, a incorporación desas ideas que son as básicas, que son as comuns, é o que debe decantar a nosa acción política. Cabería preguntarse, claro, en primeiro lugar, quen decanta isto, quen decanta eses bens comuns? Decantos, en primeiro lugar, evidentemente, a sociedade civil, e, en segundo lugar, o noso traballo compartido. Por dar unha pincelada nada máis sobre algo do que se discutiu tamén moito, se cuestionou, se somos rupturistas ou non somos rupturistas, e que significa romper. Unha primeira advertencia, romper ten unha connotación negativa na sociedade. Romper non hai de que era nada roto. Bueno, menos cando vas a Grecia e ves que está todo roto e ainda así disfrutas, non? Pero normalmente non hai de que era as cousas rotas. Logo, non podemos quedarnos na idea de que somos rupturistas polo rupturismo, porque o rupturismo polo rupturismo leva mal camiño. O rupturismo ten que ser simplemente a afirmación dunha indignación, dun estado de descontento, con relación á situación dada para construir outra cousa, para dar unha alternativa. Se queredes na literatura moderna, nos inspiradores modernos do 15M, temos a Stefan Hessel, cando no primeiro manifesto decía indignádevos, e polo tanto hai unha idea de ruptura, pero despois seguiu escribindo, decía comprometédevos, unha idea de construcción, unha idea de compromiso e unha idea de persistencia no tempo, non vos rendir, tamén o acabou dicindo, non? Polo tanto, fronte á crítica, a necesidade de compromiso. Compromiso para qué? Para dúas cousas, en dous sentidos. É certo que hai un movimento xa que na deconstrucción daquilo que se rompe é simplemente reaccionario, no sentido de loitamos para conservar o que tuvemos. Diría Xoán Hermida, pois nada, a reconstrucción dese estado de benestar que sabemos que non vai volver. Queríamos unha serie de dereitos, roubáronnolos, pois queremos recuperalos. Non somos máis que un movimento reactivo. Pero isto dá con outra idea, a idea da rematerialización dos dereitos. Hai dereitos que están afirmados na Constitución Española, no Estatuto de Autonomía, que son simples reflexos de cartas de dereitos fundamentais de carácter internacional que xurdiron tras a Segunda Guerra Mundial e que se escribiron no papel e son papel mollado, porque foron validados de contido. Era o que Visero chamaba despois esa Constitución oligárquica que realmente non garantía os dereitos de todas e de todos a ser felices. Ben, esa é a primeira meta, a reconstrucción ou a deconstrucción para reconstruir, para recuperar os dereitos que foron validados de contido. Por eso temos que rexeitar, claro, toda a institucionalidade, non toda a organicidade social, pero sí toda a institucionalidade que permita o valeirado efectivo de dereitos sin que aquí pase nada. E, por lo tanto, a necesidade de dotar as institucións ou de reconstruílas para dotarlas dun contido que asegure efectivamente os dereitos, cada uns deles, dos que estades pensando, pois, o dereito a unha vivenda digna, que nunca foi realmente un dereito que pode ser exercido directamente pola cidadanía fronte aos tribunais, fronte aos poderes públicos, e solamente un mandato aos poderes públicos, carente de sanción en caso do seu incumplimento, máis alá da política en cada ciclo electoral. Eso, por exemplo, sería unha recuperación ou unha materialización directa dun dereito que estaba recollido pero que nunca foi realmente existente. Pero, en segundo lugar, porque non nos conformamos con iso, a consagración de novas realidades que cheguen a formar parte do noso ordenamento xurídico, é dicir, das cartas de dereitos que nos asistan realmente como dereitos subxectivos. Estamos falando, por exemplo, a creación desas novas realidades co seu sistema xurídico, pois realidades con relación ao territorio. Falouse onte, por exemplo, de que constitucións como a de Ecuador ou como a de Bolivia recoñecen dereitos ao territorio, recoñecen dereitos a Pachamama, a natureza, recoñecen dereitos ao ambiente, determinados dereitos con sustantividade propia aos animais. Pero hai algúns dos que se falou hoxe mesmo tamén aquí. En primeiro lugar, unha renda básica universal para paliar ou para adaptarnos a unha nova realidade. E é que, fronte ao mundo da robotización e a posibilidade dunha idea de que non haxa traballo para todas e para todos, a necesidade de poder sobrevivir dignamente con independencia do acceso ou non ao mercado de traballo. E, en segundo lugar, outra cosa da que se falou solamente transversalmente hoxe, pero que é moi importante, seguramente, o dereito á auga.
incluso nun país como o noso, onde falábamos históricamente dos 1000 ríos, 1000 fontes, non, o dereito á auga está sendo posto en cuestión, non solamente por aproveitamento da auga como negocio, sino tamén como a auga como ben escaso, incluso nun espacio como noso onde parecía especialmente abundante. Por lo tanto, finalizo con esa terceira idea, a idea de, fronte ao simple rupturismo, a construción e o compromiso. Por iso eu decía, vamos un minuto, mima, xa estou acabando. Esa idea de non somos forza de oposición, ainda que non gobernemos, somos forza de proposición. E isto é fundamental. Cuarto, negación da alteridade. Non podemos admitir a construción do discurso de nós, vós. Cando estamos do mesmo lado da trincheira, somos todos nós, porque todo o que nos pase na trincheira nos afecta a todos e a todas. Porque estamos do mesmo lado, porque combatimos por unha causa común. E a verdade é que ampliar dereitos para a xente e falar da felicidade da xente e falar de combate parece que son contradicións incluso dunha linguaxe bélica, pero en todo caso quedemos con esa idea. Non cabe construir alteridade entre aquelas e aqueles que estamos de acordo nos bens esenciais, nese ben común. Non podemos admitir esa construción de nós, vos. Por eso, as ideas das plataformas líquidas, como a nosa, onde os límites están poucos difusos, onde son porosos, onde son flexibles, son os espacios máis idóneos para acoller a todo o mundo, precisamente porque impide a construción da alteridade. É difícil detectar unha corrente de auga mariña entre o resto das correntes. Esa é a idea de non poder construir alteridades. Todas as correntes son as que conforman o noso mar. Ese mar desas políticas que decidimos tirar para diante con elas, quinto postulado, que constitúe un acervo do común. E que é o común? Cales son os bens comuns onde están escritos? Algúns deles estaban declarados en moitos textos, pero outros non. E, sobre todo, as novas realidades, as novas demandas, os novos reclamos sociais non están escritos seguramente, nalgún caso, en ningunha norma. Decántanolo unha idea clara, os propios movementos sociais. De eso se falou aquí agora, e ainda que a veces non podamos atender todas as reivindicacións dos movementos sociais, son os movementos sociais os que, dun lado, nos están descubrindo unhas realidades que nós únicamente cumplimos unha función non menor, pero solamente a función de catalizalas, de poder trasladalas institucionalmente e de facer que a agregación de reclamos individuais, como se falou aquí, poda constituir un verdadeiro corpo de novas realidades que dean lugar ao recoñecemento de novos dereitos e que se fagan efectivos. Algúnas manifestacións desto, moi breves, a nivel de movementos que constitúen dereitos e dos que incluso se falou aquí, o movemento do 8M, pola igualdade, a idea transversal da necesidade de feminizar non a política, senón de feminizar o conxunto da vida en todos os niveis. Falaba Carmen Freire esta mañán da ausencia dunha concepción dos servicios ou dos recursos no rural en clave igualitaria e que provocaba tamén a expulsión das mulleres do mundo rural, por decir un concepto que seguramente é dos que menos teñamos falado aquí. Falamos tamén como movementos os venres en negro pola liberdade de expresión. Falamos tamén no noso país dos pensionistas que iban non solamente orientados á necesidade de coidar dos nosos maiores, sino de que os nosos maiores cuidan de todas e de todos nós. Por eso salen, eles teñen as pensións garantidas, non tiñan por que salir. Vale, a mellor era bon que tuvesen unha actualización do IPC, pero salen fundamentalmente para que nós teñamos mañán esas oportunidades e, sobre todo, tamén porque había unha solidaridade no ámbito familiar das que se servían esas pensións. As pensións non estuveron pagando solamente os pensionistas, estuveron pagando os seus fillos, as súas fillas, os seus netos e as súas netas, nalgúns casos para completar salarios ridículos que non permitían chegar a fin de mes. E iso é un dereito constitucional que había que consagrar, así con esta expresión, o dereito a chegar dignamente a fin de mes, para que o entendera todo o mundo. E iso seguramente era o que hai detrás das movilizacións que os nosos maiores e as nosas maiores fan. Tamén outro reclamo que vivimos este ano, a defensa da sanidade pública fronte á súa privatización, fronte á súa supresión de áreas, e iso vivímoslo tanto nas provincias de Lugo como de Ourense como de Pontevedra, desde o Salnés á Mariña de Lugo, a pérdida de servicios, a pérdida de dereitos, a pérdida do dereito a vivir no propio territorio porque nos expulsan, e nos expulsan de forma explícita cando autoriza unha mina como a de Toro, por certo, hoxe é o Día Internacional contra a Minería, e estamos gañando esa guerra, estámola gañando, porque conseguimos socializar unha idea, a idea de que a esquilmación do territorio, a costa de envelenar a auga, a costa de expulsar a poboación, a costa de acabar co medio ambiente, a costa de acabar co territorio, a costa de acabar ca riqueza productiva da nosa ría, neste caso da de Arousa, non nos compensa. Lles compensará a eles, pero nos non. E estamos dispostos a plantarlles cara hasta o final. E temos posibilidades de gañar. A única loita que non se pode gañar é a que non se dá.
A melloras que se dan, algunhas delas se gañan e outras non se gañan, pero a única que non se gaña é a que non se dá. E isto vai tamén enlazado con outra función que cumple en Marea, non solamente a de catalizar os movimentos sociais, sino tamén a de facer descubrir e emerxer problemas, porque non todo o mundo ten a capacidade para explicalo socialmente, porque hai xente que de mal que vive ni siquiera pode explicar a súa propia problemática ou non está organizada para poder facelo, e ese papel nos corresponde tamén facelo a nós como espacio político. Outros elementos que son constitución de movimentos sociais e dos que nós nos facemos eco, pasado mañá, ou despois de pasado mañá, celebraremos o Día da Patria. Esa idea, polo tanto, de solidariedade arredor dun proxecto común de convivencia. E volvemos a esa idea que nos temos da política, por iso identificamos tamén a política co proxecto nacional. Para nós a política e para a nosa nación non é vivir ben aqueles que coñecemos, é un bon vivir, un vivir con dignidade, con dereitos, daqueles que non coñecemos, pero cos que compartimos un proxecto. E non porque históricamente o tivésemos compartido, que sobre iso non podemos facer nada. Que culpa temos nos do que fixeran os suevos? Pero sí que temos responsabilidade sobre o que queremos facer nós hoxe e de cara ao día de mañán. Falamos desto tamén como principios que nos informan para dentro, pero tamén de cara fora. Por iso tamén, dentro dos movimentos sociais dos que nos facemos eco, e aquí se falou antes na anterior mesa, falamos dos refuxiados, porque son persoas igual que a nós. Ou é que son menos persoas porque nazan do outro lado do Mediterráneo? Ou é que importan menos porque afoguen no medio do Mediterráneo en vez de morrer, por exemplo, nun accidente de tráfico ou nunha explosión pirotécnica? Todos os mortos valen igual, porque todas as vidas valen igual. E iso é a toma dunha conciencia da que non queremos prescindir. Funcións de Marea xa as comentei, a ese desenvolvemento de movimentos sociais e a visibilización dos problemas, polo tanto, sintetizado, punto sexto, xa acabo casi. Acompañar a ilusión daqueles que non se resignan, acompañar a ilusión daquelas que non se resignan, e despois esperanzar a aqueles que non teñen ilusión porque xa perderon ou porque pola forma na que viven non puderon chegar a tela. Ese é o papel fundamental para nos como en Marea. Eles teñen dereito á esperanza e nós, como espacio político que decidimos voluntariamente estar aquí, temos a responsabilidade de facer que esa esperanza chegue a bon porto. Sétimo postulado, seducir, non insultar. E isto parece unha obviedade, pero en política non podemos afirmar a existencia os do PP e nós. Non hai os do PP. Poderá haber unha élite, poderá haber unha cúpula, poderá haber alguén, pero non podemos partir do postulado de que haxa 600.000 votos que señan inamovibles. Non, hai xente maravillosa que hasta agora estivo votando o Partido Popular, pero estivo votando o Partido Popular porque non vía en nós unha alternativa na que confiar, unha alternativa que fixese propostas en positivo. Moita xente tampouco confiou en nós porque hasta agora non estaban decepcionados con outras forzas as que estaban confiando o seu voto. Eso pode cambiar, porque incluso as que estamos aquí, antes votamos outras opcións políticas, sinceramente porque non existía esta. E nos parece que esta pode ser unha forza que agregue esas necesidades básicas. Por que renunciar a seducir? Por que renunciar a seducir as maiorías sociais? Pois o primeiro para seducilas e non insultalas e, polo tanto, non responsabilizalas tampouco cando en determinados momentos nos poñemos a berrar impulsivamente a culpa de quen é dos que vota o PP. Non, porque seguramente cando fixeron non querían nin que lles quitasen o médico, nin que lle quitasen a pensión, nin que lles negasen a posibilidade de unhas vacacións ou dun traballo digno. E, polo tanto, temos que saber canalizar esa decepción a favor dunha nova ilusión. Polo tanto, primeiro paso, desenganar, pero segundo paso, renglón seguido, e máis importante aínda, seducir. Tamén neste discurso é fundamental non predicar, non crear alteridades sociais, eles e nós. Se somos todos nós, porque temos todos as mesmas necesidades e están todas por satisfacer. Decía César Emilio Ferreiro, en sendo semellantes as feridas, como un irmão che falo. Decía máis cousas, non? Aunque as nosas palabras señan distintas, é tu negro e o branco. En sendo semellantes as feridas, cal é a alteridade? Cal é a alteridade relevante? En que somos diferentes os que antes votamos unha cosa e outras votamos outra? Pois claro que somos diversos. Tamén os que estamos aquí somos diversos. Alguns estades ben peinados e outros vimos peinados da casa. Pero é o que hai. Punto octavo, vou acabando hasta 10, hai que aguantar. Moción de censura, alivio e ilusión. Esa foi a percepción social mayoritaria e temos que saberla ler con intelixencia.
Díxose aquí xa na mesa de mover os marcos. Esperábase de nós no 2016 que provocásemos un cambio político, porque esa era a contradición principal en termos democráticos. E tardamos 2 anos en facelo. Bueno, pois benvida seña. Ainda que agora cambiaron moitas cousas, é certo, pero non todas. E moitas das cousas que daquelas se esperaba de nós seguen vixentes. E entón, primeiro, fixemos esa primeira exixencia democrática, de higiene democrática, que foi a desplazar o Partido Popular do poder. E entón a xente está contenta, está aliviada, menos mal. Declarou a Gürtel en papel timbrado, que xa seguramente sabíamos todas e todos, pero necesitamos ese momento catárquico de vir con membrete oficial e despois oficializar esa remuda para que se sentise ese alivio. E ao mesmo tempo esa ilusión. Ilusión que non se sabe moi ben por qué, pero que existe. E o que temos que facer é saber interpretar o porqué. Por que a xente está contenta? Por que a xente respirou aliviada? Hai que saber contestar esas preguntas e hai, sobre todo, que saber acompañalas. Hai un medo, hai un risco certo neste momento, e é que se produce un reforzo do bipartidismo do réxime. Efectivamente, o Partido Popular agora acaba de facer unha renovación, da que se falou aquí tamén moito, unha renovación pola extrema dereita, sí, pero que lles permite ofrecer socialmente un discurso de renovación, un discurso de rexeneración que tiñan que facer. Podían facer en 2020, agora teñen a oportunidade de intentar vender de aquí a 2020 que o están facendo. E iso, claro, pon en cuestión tanto o propio papel que nos facíamos con relación ao Partido Popular como a relación entre o Partido Popular e Ciudadanos. Ciudadanos se vendía como a marca blanca fronte aos que non se rexeneraban e agora uns van a aparecer rexenerados. E entón, como dixo Hermida e como se decía onte tamén aquí, non se sabe moi ben quen é Albert Rivera e quen é Casado, non? O Albert Casado e outro Rivera, non? É, polo tanto, un risco, pero é ao mesmo tempo unha oportunidade. Pasa algo parecido co Partido Socialista en relación ao reforzo do bipartidismo. Un Partido Socialista que, como consecuencia tamén do acceso ao poder, ten unha emerxencia dun voto simpatía porque se ve tamén neles como a forza que acada tamén e como a persona que acada concretamente a presidencia do goberno a que pode canalizar esa ilusión o que pode canalizar ese alivio que provoca posteriormente a moción de censura. E aquí é onde ven o papel central que ten que ocupar En Marea, entendo eu, neste momento político. E por eso era a necesidade de saber diagnosticar en que consiste non solamente o alivio, sino a ilusión e a esperanza. Hai unha esperanza no campo do eixo democrático da que falaron na mesa anterior tanto Ana Luisa como Antón, como o propio Xoán, que xa se está empezando a facer, entre outras cousas, porque se move moito no campo do material, pero tamén no simbólico, e non ten custo económico. Por lo tanto, non afecta para nada a xenda social. E aí, por lo tanto, o noso papel vai ser acompañar esa ilusión e acompañarnos dos restos partidos políticos que vayan canalizar eso. Evidentemente, pois que se vaya a exhumar ao dictador do Val dos Caídos é algo que temos que acompañar e, ademais, temos que acompañar co lote de Meirás para facer retroceder o franquismo tamén aquí. Algo pasará tamén semellante, esperamos, que a lei Mordaza e todas as mordazas a liberdade de expresión, comentou no antes Lidia, o país do mundo, o estado do mundo con máis artistas encarcelados. Pero esa idea de ilusión pola moción de censura vai haber un momento no que a sociedade non se vai a ver acompañada do partido máis mayoritario dentro desa minoría, desa maioría alternativa. E aí, no campo dos dereitos sociais, temos moito abonado para nós. E temos moito abonado para nós, ademais, porque tanto o Partido Popular como o Partido Socialista se empeñan por competir por el extremo centro, que supón a articulación no presente dese proxecto no que se foi convertindo Ciudadanos, do que xa alertou tamén Virginia no seu relatorio cando falaba dos partidos da extrema dereita. Algo no que tamén se transmuta hasta o punto de que vamos a ver como van a competir pola dereita e cara ao vacío da dereita, hasta o abismo infinito, o Partido Popular e Ciudadanos. Un Casado que xa enunciou un discurso formalmente e materialmente eurófobo e xenófobo. Vedes que na propia campaña falou de suprimir o Tratado de Schengen, da libre circulación de persoas no espazo da Unión Europea. Así empezaron moitos movementos dos que agora están gobernando en países dos que tamén se falou aquí, de Hungría, de Polonia. Nunha volta atrás, nunha volta a un espacio que é un espacio antisocial e que é un espacio antieuropeo. E seguramente, e deso tamén deron conta na anterior palestra Virginia e Lidia, foino por unha razón, por unha constitución antisocial e antidemocrática da Unión Europea,
que acabou creando unha versión e que acabou creando a necesidade de un replegamento sobre un determinados valores que protexen fronte a ese sentimento de desprotección da poboación e que a extrema dereita está intentando tocar as teclas que lle permitan facer dentro dese espacio europeo, pero dentro das súas propias políticas estatais, bandeira, e de feito o propio Casado non se cortou en decir somos a España de los balcones e las banderas ou as banderas en los balcones, máis ben, non? Por certo, un Casado que avanzou tamén, e iso é algo que a mí non me deixa de fascinar, para mal, evidentemente, esa xente que se empeña e que fai bandeira de reducir os dereitos dos demais. E iso é algo que o Partido Popular nos ten acostumado cando xa por fin acadaramos esa idea de igualdade no matrimonio de persoas do mesmo sexo e recurrir ante o Constitucional. Ou agora tamén con relación á lei do aborto, ao apalabramento da reducción dos supostos ou volver a entrar neso para reducir os dereitos da muller a decidir sobre o seu propio corpo e ser tratada unha vez máis na historia como un obxecto e non como un suxeito de dereitos. Vou rematando agora sí, me quedan 2 puntos, o 9º e o 10º. En Galicia, a contradición principal sigue sendo a de desaloxar do poder a quen o está usurpando o interés particular que é o Partido Popular. Por eso, aquí formulamos na Escola Unitaria de Verán unha palestra que chamamos o Dereito a Esperanza e sentamos a xente que, ainda que viña a título personal, pero viña falando en espacios políticos pertencentes á Marea, ao BNG e ao Partido Socialista. E non temos ningún reparo en decir, sí, fixémolo, porque pensamos que unha alternativa política, neste momento, en Galicia, ten que pasar por un entendemento entre forzas políticas que constitúan unha maioría honrada. Unha maioría honrada que goberne para o ben común e non goberne para os seus intereses particulares como vemos día tras día, sin que pase nada. Porque en Madrid, polo menos, a sentencia da Gürtel provocou un cambio de goberno, pero aquí a sentencia do caso da Valedora ni siquiera acabou ca destitución da Valedora, que é algo que é absolutamente xa inconcebible en calquera país democrático. Por eso, desde aquí, non temos ningún rubor en decir isto. É máis, algúns os dixemos en campaña, a pesar de que se nos desaconsellaba, porque era pouco correcto decir que tú vas a pactar con independencia de cal seña o resultado electoral, se eres a primeira forza ou a segunda máis votada ou a terceira, porque eso parecía que nos situaba unha situación de subalternidade. Non, nos decíamoslo claramente, se non a maioría absoluta do Partido Popular, nós evidentemente favoreceremos un goberno diferente, teñamos a posición que teñamos. E por iso hoxe explicitamos tamén o noso compromiso para que a sociedade vexa, para que a sociedade poda ver que estamos dispostos a entendernos, non solamente entre nós, sino e sobre todo co conxunto da sociedade, co conxunto desas maiorías cas que compartimos moitas cousas que son reclamos que ainda están por satisfacer e en tanto non se satisfagan temos motivos para poñernos de acordo. Remato coa última das palestras, co espacio de liberdade, co espacio social, co espacio democrático que debería supoñer a Unión Europea e que non é a día de hoxe. Queremos unha Unión Europea escrita en termos de igualdade entre mulleres e homes, de soberanía dos povos, que nos permita tamén acceder á soberanía alimentaria, á soberanía enerxética, á soberanía financeira, que se base na xustiza social, que acolla como natural a diversidade lingüística, a diversidade cultural e, sobre todo, polo que levamos aquí tanto falado, que se ocupe da democracia, pero que se ocupe da democracia real, que, na nosa opinión, na miña opinión, é, desde logo, a democracia económica. É dicir, o control democrático sobre as decisións económicas que nos afectan a todos e a todas. Non pode volver a pasar que unha troika decida sobre a vida da xente. E decimos sobre a vida porque está xa cuantificado o impacto dos recortes de dereitos na súa dimensión económica sobre a vida da xente. É dicir, hasta o punto de producirse durante esta última década unha reducción de esperanza de vida en países do sur de Europa como consecuencia dos recortes aplicados. E todo para pagar a débeda. Ben, nós non estamos dispostos a estar ningún minuto máis fora do control das decisións que afectan toda a nosa vida. Por iso, é porque dixemos que viñemos aquí para mudarlo todo e que tiñamos dereito a decidirlo todo. Douvos as grazas por esta fin de semana tan intensa a todas que fixestes posible, a todos que fixestes posible esta Escola Unitaria de Verán da Marea. Era a primeira,
Hoxe tamén estuvemos falando pola mañán de aspectos organizativos. Teremos que decir tamén cada canto queremos a propia escola de verán, e se vai a escola de verán e de inverno. Seguramente sí, porque con todo o que levamos aprendido, con todo o que levamos construído, con todo o que levamos posto en común, quedaronos moitas ganas de seguir avanzando. Grazas con todas e con todos vos. Medro Mar, viva a República do Mar, viva a Marea.